ahora mismo se está facendo un proxecto un proxecto municipal que está dirixindo o arquitecto César Portela, que se trata de facer un centro de interpretación tanto dos orixes da cidade como de termalismo de Ourense, non? Entón se empeza por unha serie de intervencións arqueolóxicas, se fixeran sondaxes no ano 2005 e agora estamos na fase de excavación en área, despois de que esas sondaxes deran positivas, que non se podía esperar de outro xeito, non? Entón, agora mesmo estamos na fase na zona que está a miña espalda, que é a chamada Casa dos Fornos, donde está sendo unha secuencia prácticamente que arranca case 2000 anos cunha piscina termal. Levamos un mes de excavacións, o máis resaltable que nos apareceu foi unha piscina, unha natatio, que por as moedas, a cerámica que atopamos, todos os elementos asociados a esta piscina, nos falan dunha cronoloxía do século I despois de Cristo. Noutras zonas da área de excavación pois empezamos xa a localizar o que é unha planta do que os romanos definían como termas, con diferentes salas, unha sala quente, templada e unha sala fría. Temos os dous aspectos do termalismo nesta zona especializada das Burgas, non? Por un lado, a auga curativa, a auga balnear, sacralizada, con todos os epígrafes, o Deus rebe a Navaraeco. Posteriormente, a medida que se vai romanizando e se vai transformando a sociedade, se vai romanizando, pois se transforma no culto ás ninfas, o sea, todo este espacio sacro e balneario, pero tamén un espacio termal de ocio e hixiénico, non? Mais ben de tipo social e de uso cotián, que non ten ver co curativo, non? Pero todo neste espacio das Burgas. Pois isto é todo, as pezas de sisilata, recollemos todo o material asociado, peza e oso, para facer estudios do tipo de dieta alimenticia que tiñan, cerámica máis común, romana, anforetas, e logo todo o material medieval, esa época esta da porta e todo eso. Aparece gran cantidad de morteiros polo tema do balneario, cerámicas pintadas. Este entorno que son as traseiras das Burgas máis a Casa dos Fornos, o sea, todo o espacio que se conoce como as Burgas, vai ser, digamos, por unha parte edificio con centro de interpretación que vai a musealizar, vai a coller no interior os restos arqueolóxicos que se van a explicar e vai a axudar a súa vez a explicar a orixe da cidade, pero tamén a explicar o termalismo. Vai ser un centro de auga, un centro termal, e a súa vez vai ser na zona superficial, na zona de superficie, un bulevar que vai ordenar todo este entorno, non? Que se vai unir pois a recuperación das vivendas que se está vendo de todo, o sea, a recuperación integral do entorno das Burgas. O sea, que é unha zona que dende a época prerromana hasta a actualidade pois estuvo continuamente pois habitada.